mayoritariamente turismo, ¿no? Acaban a ser un concello onde se atopa entre dous grandes cidades, onde temos unha infraestructura de comunicacións moi boa, que é a autopista e o tren, polo cual é un punto de referencia. A maiores tamén, pois, temos, como ben di o eslogan, a Fraga, onde temos parte da Fraga do río Eume, e tamén, pois, temos mar, onde temos dúas preciosas playas, que a Madrena e Chamoso, non? Que son moi coñecidas aquí en Galicia. É un sector casi primordial económico, non? A parte da parte industrial, onde temos un polígono industrial compartido co concello de Fene, o turismo alimenta gran parte dos recursos e dos negocios locais durante o verán. Vivimos 3-4 meses con unha gran influencia de visitantes, e, bueno, é un puntal importante na economía local. Bueno, o éxito é grande, porque a verdade é que temos incluso lista de espera para os composteiros. Non dimos abasto para repartir todos os composteiros que nos solicitaron, polo cual a xente está concienciada. Temos que seguir traballando en esa materia, traballando para mellorar o compostaxe, o reciclaxe, e tamén estamos, bueno, vamos a empezar a facer unhas políticas de concienciación tamén da reciclaxe, non? Non solamente os composteiros, senón, pues, tamén no lixo, ser un poquinho máis eficientes en ese aspecto. É parte da historia do concello, non? Cabanas é un concello que, aínda que parece moi novo, ten unha gran historia, non? Temos mámoas, temos grandes percorridos desde os últimos 1000 anos hacia aquí, polo cual en Cabanas temos moito que ver e, afortunadamente, moita historia que contar. O meu goberno, o que eu encabezo, temos en mente, pues, invertir notablemente en materias sociais, en igualdade. Ten que ser un piar fundamental do novo goberno. Estamos traballando para traballar en esas áreas onde xa Cabanas Diversa triunfou, a pesar de levar pouquinho tempo ali traballando con temas de diversidade, de igualdade, e creemos que é un puntal fundamental nas novas políticas do concello. A xente estaba demandando ese tipo de políticas tamén, e, bueno, estamos traballando en iso. Bueno, realmente tomamos un concello onde se traballaba a salto de mata, un poquinho se estaba traballando en inercia. As cousas iban saindo e xa está. É dicir, non se estaban preocupando dos presupostos, de cuadrar os presupostos de maneira que estén computados todos os gastos reais. Carencia de unha política máis de estar pendente o día a día do concello, non? Temos pendente un plan económico financeiro que leva pendente desde 2017, é dicir, non se fixo no 2017, no 2018, no 2019 hasta maio non se fixo. Estamos elaborando agora mesmo ese plan económico financeiro que este ano, por desgracia, nos está limitando no gasto, é dicir, non nos podemos pasar de 2.094.000 €. Polo cual, bueno, pues, realmente, financeiramente, un concello bastante abandonado. En el resto de áreas, con demasiadas carencias. Pois, para Cabanas é un problema moi grande. Cier, moitas empresas que cerraron nestes últimos tempos na comarca de Ferrolterra, como pode ser Poligal, ou, bueno, outras empresas do sector naval que están en risco de cerre, pois a Cabanas lle afecta directamente. Moita xente que traballa nestas empresas son veciños e veciñas de Cabanas. Polo cual, bueno, temos un polígono industrial o que temos que intentar e traballar para que veñan máis empresas ao concello, e desa maneira tamén, pois, favorecer o emprego no ámbito local.